iniciativa que no que, que se pretendía xa foi trasladada ao Pleno do Parlamento 2 de decembro do ano pasado e que sorpresivamente por parte do conselleiro señor Conde, conselleiro de Emprego e Industria, foi tachada de oportunista porque falaba de algo que non se daba acontecido ou non iba a acontecer, como son despidos en Traxa e Traxatec. Por tanto, o primeiro que hai que decir é que en aquel momento un representante deste goberno, o señor Conde, ou era malintencionado e ocultaba unha decisión que xa coñecía, que se fixo efectiva o 26 de decembro, fixadevos en que data unha empresa da SEPI notifica por burofax despidos os seus traballadores, ou en todo caso, se non era malintencionada a súa intervención, era un absoluto descoñecemento e unha despreocupación polo emprego de persoas deste país. Estamos a falar dun ERE de extinción, de despedimento de traballadores, que está fundamentado en unhas causas económicas de fai prácticamente 2 anos e medio, 3 anos, e que, polo tanto, o día de hoxe non debería de ter en conta unha situación que se daba fai 2 anos, cando hoxe a empresa ten unha situación económica distinta. Ese ERE significa o despedimento en Galicia de 136 persoas, por tanto, 136 familias que van a deixar de ter ingresos para levar adiante as súas vidas e que, dende logo, nos consideramos que é absolutamente innecesario. E vamos a plantexar por qué. Si nesta semana descubrimos que este país, algo que detectábamos todos días na rúa, estaba á cabeza da desigualdade, Traxa e Traxatec, empresas públicas da SEPI, demostran como esa desigualdade é unha realidade que se conxuga na acción do goberno de aqueles que toman decisións nestas empresas. Se fai un ERE que vai a despedir a máis de 1.300 persoas para forrar 64,3 millóns de euros, mentras nesta empresa, que por cuestións económicas pretende despedir a traballadores, se sigue mantendo 500 cargos directivos a dedo, todos eles políticos, todos eles vinculados ao Partido Popular, que cobran máis de 100.000 euros o ano. É dicir, na mentras está plantexando un despedimento por causas económicas a traballadores que fan traballos efectivos nas obras de ambas as dúas empresas, se pretende continuar con 500 directivos que están con salarios por encima incluso do presidente do goberno. Esa é unha realidade que nos queremos denunciar. Igual queremos denunciar que se siguen mantendo unhas bonificacións para os directivos, un porcentaxe sobre as obras que fan, que é absolutamente indecente e que significa pois unha merma económica moi importante. Por tanto, nese sentido, nos consideramos que non hai condicións económicas para este despedimento, igual que non as hai cando se pretende unha reducción de 64,3 millóns do apartado de salarios e a empresa sigue mantendo unhas reservas voluntarias de 261 millóns de euros. É dicir, tería capacidade económica simplemente indo a esas reservas voluntarias que disponga a empresa de utilizalas para que o buraco económico non fose tal. Pero que a realidade é moito máis alá. O propio informe da empresa do ano pasado identifica que se ten superado a situación e que hoxe a empresa está en moito mellor situación que no 2015 e en moito mellor situación que 2014. Recordemos que o ERE se inicia no 2013. Por tanto, aquí hai unha decisión en términos políticos. Un goberno que decide aliserar unha empresa, despedir traballadores simplemente porque ten unha decisión política para poder manter ao mesmo tempo 500 persoas de designación digital directa que siguen con salarios millonarios, non? Por lo tanto, nos creemos que este goberno ten que facer algo, sobre todo cando este goberno ten moito que ver coa dirección da empresa, cando este goberno adebeda diñeiro a Traxa e cando o conxunto das administracións do Estado deben á empresa 467 millóns de euros. Por lo tanto, alguén terá que explicar como por unha decisión política que en términos económicos non ten ninguna justificación se va a condenar a máis de 1.300 persoas o desemprego e en Galicia a máis de 130 persoas. Nunha situación de empregabilidade neste país que é a que non podemos consentir que unha empresa que pode seguir mantendo este emprego, incluso generando máis emprego, se tome a decisión de despedir simplemente porque hai unha determinación política neste sentido. Por certo, que casualidade que durante a campaña electoral, cando se facían estas preguntas ao goberno, o goberno dicía que non sabía nada, e así está no diario de sesións a respostas do señor Conde, que de forma indecente plantexaba que non xéramos oportunistas porque este ERE non se daba, non? E a realidade é que o 26, despois do día de Nadal, pois directamente a empresa comunicaba por burofax despedimentos a traballadores. Se as formas son indecentes, indecente é un motivo, unha motivación económica que se desmonta con eses datos, tanto as reservas voluntarias como sobre soldos dos directivos, como a necesidade de que se devolvan as débedas que a Administración mantén con esta empresa de máis de 467 millóns de euros. Por tanto, a nosa iniciativa é evidente.
que se retiren estes despedimentos, que se manteña o emprego das persoas que foron despedidas e as que van a ser despedidas de aquí a final de mes, e que se estableza unha mesa de diálogo cos sindicatos para establecer que mecanismos se poden dar para que a empresa sea viable. Nos poñemos na mesa un mecanismo moi razonable, e que os directivos desta empresa non cobren moito máis que o presidente deste país. Planteamos tamén unha iniciativa absolutamente razonable, que se quiten os privilexios aos directivos dirixidos e elexidos a dos polo Partido Popular e que cambian goberno tras goberno porque son cargos de designación directa dos gobernos de turno. Por tanto, aí teñen un elemento para solventar a suposta crise económica dunha empresa que, ademais, nos seus documentos recoñece que a día de hoxe ten unha moito mellor situación que fai dous anos. Por tanto, a nosa iniciativa é clara, esperamos que sexa atendida por este goberno, pero que, ademais de que sexa atendida por este goberno e, por tanto, polo Grupo Monitario desta Cámara, que se faga algo para paralizar estas cuestións. Por exemplo, cuestionar os contratos desta empresa en Galicia si non mantén aos traballadores nos seus postos de traballo. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo, Grupo Parlamentario do BNG.